Bem-vindo ao canal Fenómenos Inexplicáveis. Subscreva o noso canal, pois publicamos diariamente historias sobre fenómenos misteriosos baseados en factos reais. Apóienos. Goste se gosta do que facemos por si. Cairo, 5 de abril de 1923. O ar pesado do cuarto do Hotel Continental Savoy está impregnado do xeiro a remedio e agonía. Lá fora, a majestosa cidade mergulla numa escuridado sobrenatural. O poder apágase súbitamente por todo o Cairo, como se a mando invisível de unha divindade ancestral tivese atravesado milenios para dar a coñecer a súa presenza. George Edward Stanhope Molineus Herbert, quinto conde de Carnarvon, un rico aristócrata británico e financiador da máis sensacional expedizado arqueolóxica do século, yace en delirio, consumido pela febre. Ele está a chegar. Ele está a chegar. Carnarvon susurra con os labios gretados, os dedos tacteando inútilmente os lenzois de algodán. Há 6 semanas, ele esteve presente na abertura da cámara mortuaria do rei Tutankamón. Há 5 meses, pisou pela primeira vez as profundezas do túmulo, intocado a máis de 3 milenios. E agora o seu rosto está contorcido de agonía, a súa buchecha hinchada, resultado de unha picada de mosquito que cortou accidentalmente en cuanto se barbeaba. Adquiriu unha sinistra coloración vermello sangue. Ás 2 da mañá, o médico declarou a morte de Lord Carnarvon, debido a unha infección sanguínea que tiña evoluído para pneumonía. Nese preciso momento, a millares de kilómetros de distancia, no castelo de Highclere, a adorada Fox Terrier de Carnarvon, Susie, solta un uivo agudo e cai morta. A noticia da morte de Carnarvon espallouse como fogo pelo mundo. Os xornais están cheos de manchetes sobre a maldición do faraó. Isto é apenas o comezo. A extraña e aterradora cadella de mortes, que comeza con Carnarvon e continúa con moitos outros membros da expedición, vai socar o mundo e facernos questionar. Será posíbel que os antigos egipcios teñan realmente dotado o túmulo do faraó de unha protección capaz de transcender 3 milenios? Ou serían meras coincidencias, exageradas pela imprensa ao nivel de unha conspiración mística? Este é un documentario que relata os acontecimentos reais que ocorreron após a descoberta do túmulo de Tutankamón en 1922. Unha historia en que os factos son máis aterradores do que cualquier ficción. 4 de novembro de 1922. Vale dos Reis, Egito. A temperatura do ar chega aos 35 graus Celsius e a arella queima até as solas dos zapatos. Howard Carter, un arqueólogo británico de 48 anos, limpa o suor da testa en cuanto observa a súa equipa a traballar. É a última temporada de excavacións patrocinadas por Lord Carnarvon. 5 años de buscas non produciron resultados, e a paciencia do rico patrono está a esgotarse. Percebes, Carter? Escreveu Carnarvon da Inglaterra nese verán. Non poso financiar esta busca indefinidamente. Precisamos de encontrar algo significativo nesta temporada, ou teremos de parar de traballar. Carter está a concentrar os esforzos na última área inexplorada, unha sección triangular no centro do vale. Este local foi outrora ocupado por cabanas de traballadores construídas directamente sobre camadas antigas. Estas foran desmontadas, e agora a equipa de Carter está a escavar metódicamente camadas de arella e entullo. Nesa mañá, un rapaz chamado Hussein Abdel Rasul, que entregaba agua aos traballadores, tropeza accidentalmente nunha pedra que se proxectaba da arella. Intrigado, comeza a escavar, e depresa descobre o que parece ser o topo de un degrau. O miúdo chama Carter. Cuando o arqueólogo chega ao sitio arqueolóxico, o seu corazón comeza a bater máis depresa. Após varias horas de traballo, é revelada unha escada inteira que desce. Na noite de 4 de novembro de 1922, Carter envía un telegrama a Lord Carnarvon, en Inglaterra. Finalmente fiz unha descoberta incrível no vale. Descobrí un túmulo magnífico con os selos intactos. Preencío antes da súa chegada. Parabéns. Carter ordena que os degraus sellan preencidos e posiciona guardas. Aguarda a chegada de Carnarvon para partillar a gloria da descoberta. Lord Carnarvon parte inmediatamente de Inglaterra, levando consigo a súa filla, Lady Evelyn Herbert.
Nenhum deles sabe aínda que os pasos conducen a máis sensacional descoberta arqueolóxica do século XX e a unha serie de coincidencias sinistras que avalará o mundo. 23 de novembro de 1922. Carter, Lord Carnarvon e Lady Evelyn están frente a unha escadaría completamente limpa que conduz ás profundezas. 17 de graus, esculpidos na rocha, terminan nunha porta selada con selos reais. Carter examina cuidadosamente os hieróglifos e encontra cartuchos co nome de Tutankamón. Carnarvon, dis Carter mal contendo a súa excitación. É exactamente o que procurábamos durante todos estes anos. Cuidadosamente, como unha precisán cuasi cirúrgica, desmontan a porta bloqueada por pedras e coberta de reboco. Alén dela, descobren un corredor repleto de escombros de pedra, un sinal claro de que o túmulo tiña sido saqueado en tempos antigos. No entanto, os escombros revelan selos de necrópole, colocados após a tentativa de saque, indicando que o túmulo tiña sido novamente selado pelas autoridades. Depois de pasaren pelo corredor, a 26 de novembro de 1922, chegan a unha segunda porta selada. Carter faz un pequeno furo no canto superior esquerdo usando un cincel que a avó le ofereceu no seu 17º aniversario. Introduce unha vela no furo e espreita para dentro. «Ves alguma coisa?» Pregunta Carnarvon impaciente. Carter non responde de inmediato. Os seus ollos adáptanse gradualmente á luz trémula das velas, e unha visón desenrólase diante dele que supera as súas expectativas máis otimistas. «Sin, coisas incríveis», dis finalmente. Nesa noite, Carter escreveu no seu diario. Os detalles da sala emergiran lentamente da néboa. Animais extraños, estatuas e ouro, brillo dourado por todo o lado. Descobren unha antecámara repleta de tesouros, opulentos sofás dourados en forma de animais sagrados, tronos incrustados con pedras preciosas, barcos rituais, carruallens, estatuas e inúmeros outros artefactos intocados a máis de 3200 anos. Ao fundo do corredor ven outra porta selada, guardada por dúas estatuas de Tutankamón en tamaño real. Perceben que atrás dela debe estar a cámara mortuaria. Neñún dos presentes se apercebe que, a partir daquele momento, a sombra de unha antiga maldición cae sobre eles, desencadeando unha serie de acontecimentos que tirará unha vida a moitos daqueles que perturbaron a paz eterna do faraó. A 29 de novembro de 1922, o túmulo foi oficialmente aberto na presenza de altos funcionarios e dignitarios egipcios, incluindo Pierre Lacau, director do Departamento Egipcio de Antigüidades. A noticia da descoberta espallouse pelo mundo, causando comosán. Carter e Carnarvon toman unha decisión polémica. Asinan un contrato exclusivo con o The Times de Londres para cobrir as escavazoins. Esta decisión llera tensones con a imprensa egipcia e outros medios de comunicación internacionales, que se senten prejudiciados. Os xornalles egipcios comezaron a publicar sentimentos antibritánicos e a levantar questones sobre quen debería gerir o patrimonio cultural egipcio. Comezaron a circular rumores de que Carter e Carnarvon estaban a retirar secretamente objetos de valor do túmulo, o que, como mostran os documentos, era de facto o caso. Foi publicada unha serie de postais con fotografías das escavazones, con a lexenda «Explorando o túmulo de Tutankamón». Arthur Weigall, un antigo inspector de antigüidades do goberno exipcio, que observa Carnarvon a entrar no túmulo a rir, dis ao reporter Morton que está por perto, doulle 6 semanas de vida. Estas palabras ditas en ton de brincadeira revelarseían asustadoramente proféticas. James Henry Breasted, un egiptólogo americano de renome que traballou con Carter, relata un extraño incidente. Carter enviou un mensaxeiro á súa casa para facer unha tarefa. Ao aproximarse, o mensaxeiro ouviu un grito fraco, cuase humano. Ao chegar á entrada, viu unha jaula contendo unha cobra, o símbolo da monarquía exipcia. O canario de Carter morreulle nas mandíbulas. Iso alimentou rumores locais de unha maldición. A 16 de febreiro de 1923, Carter, na presenza de Lord Carnarvon, abriu a porta selada da cámara funeraria. Descobriran un enorme sarcófago dourado,
contendo máis 3 sarcófagos aniñados, o último dos quais era feito de ouro macizo e pesaba 110,4 kilogramos. Niñún deles suspeita que Lord Carnarvon teña apenas 7 semanas de vida. Marzo de 1923. Lord Carnarvon parte nunha viaxe en Pelonilo até a Suaun. Durante a viaxen, é picado na bochexa por un mosquito. Ao regresar ao Cairo, apaña accidentalmente a picada con a súa navalla en cuanto se barbeaba na mañá seguinte. No clima quente do Exito, a ferida infetou rapidamente. A 19 de marzo de 1923, o The Times noticiou que Lord Carnarvon sofría de dores, pois a inflamazón tiñase espallado para as fosas nasais e para os ollos. Esta descrizao é consistente con sinusite aspergilosa invasiva, con extensión local para a órbita. O estado de saúde de Carnarvon agravouse rapidamente. Desenvolveu erisipela, unha infección cutánea estreptocócica, o que levou a infección sanguínea. No inicio de abril, estaba en estado crítico. No día 5 de abril de 1923, ás 2 horas da mañá, Lord Carnarvon faleceu no Hotel Continental Savoy, no Cairo, vítima de unha pneumonía provocada por envenenamento do sangue. Antes de falecer, estaba delirante e susurrou sobre ter visto sombras a mexer nas paredes. Por unha extraña coincidencia, no momento da morte de Carnarvon, ocorreu unha grande falla de enerxía no Cairo. Reza a lenda da familia que, no mesmo instante, en Inglaterra, a súa adorada cadela Susie solta un longo uivo e morre. A morte de Carnarvon ocorreu exactamente 5 meses após a abertura do túmulo, a 4 de novembro de 1922. A imprensa estaba impolvorosa. As primeiras menzones a Maldición do faraó surgiron na imprensa. A escritora Marie Corelli publicou unha declaración nos xornais. O castigo máis terrível aguarda cualquer violador imprudente do túmulo selado. Arthur Conan Doyle, criador de Sherlock Holmes e un espiritualista convicto, dice á imprensa norteamericana que a morte de Carnarvon podería ter sido causada por un elemental maligno, un espírito criado pelos sacerdotes de Tutankamón para proteger a mumia. A primeira autopsia ao corpo de Tutankamón, realizada pelo Dr. Derry, revelou unha ferida cicatrizada na face esquerda, exactamente o mesmo local onde Carnarvon foi mordido. Esta coincidencia só aumenta os medos supersticiosos. A 14 de abril de 1923, o corpo de Lord Carnarvon foi transportado para Inglaterra. Foi sepultado en Beacon Hill, con vista para a propiedade da súa familia, Highclere. O túmulo reflete os seus intereses arqueolóxicos, localizado no interior do antigo forte na colina. Howard Carter desvaloriza cualquier conversa sobre maldición como pura parvoís. Nunha entrevista declarou: o sentimento de un egiptólogo non é medo, mas respeito e admiración, o oposto de supersticións tolas. Após a morte de Carnarvon, Carter continuou a traballar no túmulo. A escavación e a catalogación dos tesouros de Tutankamón levarían quase máis 10 anos. Máis de 5.000 objetos foron descobertos no túmulo, incluindo a famosa máscara funeraria de ouro do faraó. Ao estudar o conteúdo do túmulo, Carter e a súa equipa non encontraron cualquier inscrición referente a unha maldición. Ao contrario da crenza popular, o túmulo de Tutankamón non contén un texto que diga «A morte recairá sobre cualquier un que perturbe a paz do faraó». Este texto é unha completa invención dos xornalistas. No entanto, a atmosfera de medo e superstición intensifícase a cada nova morte entre persoas ligadas á descoberta do túmulo. E tais mortes continúan a ocorrer con unha regularidade alarmante. O propio Carter tornouse máis retraído e tenso. A pesar do ceticismo, comezou a ser asombrado por pesadelos en que vía a mumia do faraó a emerxir do sarcófago. Isto foi confirmado por resistos nos seus diarios persoais descobertos décadas depois. Cuando Hugh Evelyn White, un arqueólogo británico que traballaba no túmulo, morreu en 1924, deixando un billete de suicidio mencionando unha maldición, Carter mantévese públicamente un cético inabalável, mas, en correspondencias privadas con colegas, comezou a manifestar preocupación con a extraña serie de mortes.
En 1925, Carter e a súa equipa finalmente removeron a mumia de Tutankamón do sarcófago. Até entón, ninguén sabía que o faraó era adolescente cando morreu. Carter escreveu no seu diario: "O rosto do joven rei é impresionante na súa beleza e delicadeza de feizoins. É difícil acreditar que estou a ollar para un homen que morreu a máis de 3000 anos." 16 de maio de 1923. George J. Gould, financeiro e magnata ferroviario norteamericano que visitou o túmulo de Tutankamón, morre vítima de pneumonía na Riviera Francesa. Adoeceu inmediatamente após a visita ao túmulo e nunca máis recuperou. Yullo de 1923. O príncipe Ali Kamel Fahmy Bey, un aristócrata egipcio que visitaba o túmulo, é asasinado pela súa muller en Londres. O homicidio ocorre en circunstancias bizarras. A esposa alega ter agido nun aseso de paixón após prolongada presión psicolóxica do marido. 23 de setembro de 1923. Aubrey Herbert, mello irmão de Lord Carnarvon, morre de envenenamento do sangue após unha cirurgia dentaria que corre terriblemente mal. Tiña regresado de unha viaxe na Luxor apenas algunhas semanas antes. Por unha extraña coincidencia, desenvolve a mesma doenza que matou o seu irmão, a sepsis. Ahmed Kamal Bey, Pasha, o primeiro egiptólogo egipcio e pioneiro científico no seu país, visitou o túmulo de Tutankamón e morreu pouco depois, presumiblemente de unha infección pulmonar. 15 de janeiro de 1924. Sir Archibald Douglas Reed, o radiologista encarregado de radiografar a mumia de Tutankamón, morre 3 semanas após ter concluído o traballo, vítima de unha doenza inexplicável. Reed adoeceu na mañá seguinte á conclusao dos rayos Cs. En febreiro de 1924, Sir Lee Stack, gobernador geral do Sudán e Sirdar general do exército egipcio, visitou o túmulo. A 19 de novembro de 1924, cando era transportado do Ministerio da Guerra egipcio para a súa residencia oficial, foi baleado varias veces por un grupo de estudantes nacionalistas. Morreu en consecuencia dos ferimentos 3 días depois. 1924. Hugh Evelyn White, arqueólogo e coptólogo inglés que traballaba na escavazón do túmulo, suicídase, deixando un billete: "Sucumbí a unha maldición que me faz desaparecer." Segundo os seus colegas, nos últimos meses de vida, estaba obcecado pelo medo da maldición do faraó. Jornais de todo o mundo están a publicar manchetes sobre o número de mortos de Tutankamón, asociando cada nova morte a unha perturbación no antigo túmulo. En maio de 1924, o profesor Buxton Brown, do Royal College of Surgeons, en Londres, apresentou unha hipótese científica sobre as causas da maldición. Suxeriu que os túmulos antigos poden abrigar esporos fúnsicos e bacterianos perigosos que poden causar doenzas en quen entra no túmulo após milenios de selamento. A súa teoría baséllase en varios factos. Esporos ben preservados de fungos aspergillus, que sob certas condiciones poden causar doenzas respiratorias graves, foron de facto encontrados nos túmulos. De acordo con pesquisas médicas realizadas entre 1998 e 2003 e publicadas na revista The Lancet, Lord Carnarvon pode ter sofrido de aspergilose invasiva. Os esporos de aspergillus crecen particularmente ben en grauns, abundantes no túmulo de Tutankamón, con oferendas de pau e graus crus almacenados en inúmeros cestos. Carnarvon podería facilmente ter inhalado pó de graus contaminados ao abrir o túmulo selado. Após un accidente de viación en 1901, sofreu múltiplas infeccións pulmonares e era particularmente suscetível ao bolor tóxico. En 1970, o túmulo do rei polaco Casimiro IV foi aberto 600 anos após a súa morte. Dos 12 cientistas presentes, 10 morreran en poucas semanas. Posteriormente, determinouse que os esporos de fungos antigos foran a causa. No entanto, esta explicación non abrange todas as mortes, especialmente as que resultan de accidentes, asasinatos ou suicidios. Algúns investigadores suxeren que o medo da maldición pode ter levado a efeitos psicosomáticos que enfraquecen o sistema inmunitario,
1 de junio de 1926, Baltimore, Estados Unidos. O profesor Aaron Ember, egiptólogo norteamericano de renome, especialista recoñecido en Antigo Egito na Europa e chefe do Departamento de Egiptología da Universidade Johns Hopkins, oferece un jantar aos amigos en súa casa. Ember era amigo de moitos dos presentes na abertura do túmulo de Tutankamón, incluindo Lord Carnarvon. Estaba a traballar na tradución do libro egipcio dos mortos, un texto mortuario antigo que contiña feitizos para axudar os falecidos na vida após a morte. Menos de unha hora depois do xantar, un incendio deflagra na casa de Ember. En cuanto as xemas toman conta do edificio, Ember podería ter escapado, mas a súa muller convénceo a salvar o manuscrito en que estaba a traballar en cuanto ela procura o fillo. Nunha reviravolta tráxica, Ember, a súa muller e o criado da familia morren nun incendio. Por unha terrível coincidencia, o manuscrito que tentaba salvar, a custa da súa vida, era o libro exipcio dos mortos, un texto que supostamente ayudaría as almas a encontrar o camiño para a vida após a morte. Testemuñas do incendio relataran ter visto extraños claróns esverdeados nas llanelas da casa antes de as xamas o consumiren por completo. Os investigadores non conseguiran explicar a causa do incendio, non foran encontrados na habitación cualquier defeito na instalación eléctrica ou outros problemas técnicos que pudesen ter causado o incendio. Un amigo de Ember que asistiu ao xantar contou á policía que, pouco antes do incendio, Ember mostrou aos convidados un amuleto antigo que afirmou ter sido enviado por Howard Carter do túmulo de Tutankamón. Amber brincou dicendo que o amuleto tras protezón contra os espíritos malignos. Circulan rumores entre colegas exiptólogos sobre unha ligazón entre a tradución do libro dos mortos, o amuleto do túmulo e a tráxica morte de Ember e da súa familia. No entanto, os estudiosos preferen non discutir estas especulaciones públicamente. Arthur Cruttenden Mays, membro da equipa de Howard Carter durante a descoberta do túmulo de Tutankamón, prestou unha asistencia inestimável a Carter durante a escavación e na compilación do primeiro volume de O túmulo de Tutankamón. En 1924 a saúde de Mays comezou a deteriorarse misteriosamente e ele deixou o Exito para nunca máis regresar. En cartas a amigos e colegas, queixábase de fadiga constante, dores articulares inexplicáveis e problemas respiratorios. Os médicos en Inglaterra non conseguen fornecer un diagnóstico definitivo. O estado de saúde de Mays continúa a deteriorarse a pesar do tratamento. Nunha das súas últimas cartas, escribe que ten a certeza de que está a ser envenenado con arsénico. Os exames médicos da época non confirman nen refutan as súas suspeitas. A 6 de abril de 1928, Arthur Mays morreu de pleurisia, unha inflamazón da pleura, o revestimento dos pulmóns. Por unha extraña coincidencia, un día antes da súa morte, escreveu unha carta a Howard Carter, na cual dicía: «Ás veces penso que nunca debería ter tocado nestas coisas antigas, nan eran para nós, vivos». Os investigadores modernos especulan que o túmulo pode ter contido substancias tóxicas utilizadas en embalsamamento ou repelentes de insectos, entre elas, compostos de arsenio e mercurio, que poden ter permanecido en cuantidades microscópicas nos artefactos e envenenado gradualmente aqueles que os manusearan sen equipamento de protezón. Outra teoría é o envenenamento por esporos de bolor, que poderían ter libertado micotoxinas. Sábese que Mays pasou moito tempo no espazo confinado do túmulo, documentando e embalando cuidadosamente artefactos fráseis. Sexa cual fora a causa, a morte de Mays acrescenta máis un caso trágico á crecente lista de vítimas da maldición do faraó. Sir Bruce Ingram, amigo de Howard Carter, recebe dele un presente invulgar, un pisapapéis feito a partir de unha mão mumificada, no cual é usada unha pulseira con a inscrizán: «Maldito sella aquele que perturbar o meu corpo». Pouco depois de receber o presente, a casa de Ingram é destruída por un incendio. Cuando tenta reconstruíla, o edificio é destruído por unha inundazón. Unha nova casa é finalmente construída, apenas para misteriosamente arder novamente. A historia do presente de Ingram é particularmente interesante porque demonstra como os membros da expedición por veces trataban os artefactos.
De acordo con a ética arqueológica da época, algúns pequenos objetos podían transformarse en recordasoes persoais. Muitos egiptólogos dese período posuían as súas propias colezoes particulares de antigüidades, unha práctica hoxe considerada pouco ética e ilegal. No entanto, na década de 1920, o sistema de partage, divisão de achados, foi oficialmente recoñecido no Egito. No final de cada temporada de escavazoes, os artefactos eran divididos entre os investigadores e o Servizo de Antigüidades egipcias. No caso de Ingram, Carter probablemente deulle un ítem no catalogado ou considerado insignificante. Segundo relatos de contemporáneos, Ingram tentou desfacerse do malfadado pisa-papéis, mas tamén trouxe infortunio a cada novo propietario. No entanto, non existen evidencias documentais da existencia de tal obxeto nos catálogos oficiais da expedición. Tal vez a historia do presente amaldizoado sella máis un mito, nascido da atmosfera supersticiosa que rodeaba o túmulo de Tutankamón. 16 de novembro de 1929, Londres. Richard Bethel, secretario de Howard Carter e a primeira persoa depois de Carter a entrar no túmulo, encontrado morto no seu cuarto no clube de caballeiros de elite londrino Mayfair. Segundo o relatorio oficial, foi sufocado con unha almofada. A morte de Bethel causou sensación na imprensa. O Nottingham Evening Mail noticiou: as sugestones de que o reverendo Richard Bethel tiña caído sob unha maldizón surgiron no ano pasado, cuando unha serie de incendios misteriosos deflagraron na súa casa, onde estaban guardados algúns achados inestimáveis do túmulo de Tutankamón. A policía non encontrou probas que liguen os artefactos á morte de Bethel. A súa morte é oficialmente clasificada como homicidio, mas nunca ninguén é considerado responsável. O historiador moderno Mark Beynon teoriza que o renomado ocultista Aleister Crowley pode ter sido responsável pela morte de Bethel. Segundo esta teoría, Crowley estaba asociado a unha sociedade secreta interesada na maxía egipcia antiga, e pode ter orquestrado o asasinato de Bethel para obter un artefacto máxico do túmulo. O pai de Richard Bethel, Lord Westbury, ficou profundamente abalado con a morte do fillo. O seu estado mental deteriorouse rapidamente. A 20 de febreiro de 1930, pouco máis de 3 meses após a morte do fillo, Lord Westbury saltou da llanela do seu apartamento no 7º andar, deixando un billete onde descrevía os horrores que ya non conseguía suportar. Por unha extraña coincidencia, no mesmo día, un busto do faraó, tracido do Exito pelo seu fillo, pártese nunha prateleira do seu apartamento. En 1998, un estudo de Sam Gandon propondo a hipótese da maldiseo do faraó foi publicado na revista científica Proceedings of the Royal Society of London. Segundo esta hipótese, os antigos sacerdotes egipcios poden ter colocado intencionalmente axentes patogénicos en túmulos para os proteger dos ladroes. Gandon aponta un facto interesante. Os esporos de algúns fungos e bacterias poden permanecer viáveis durante millares de anos en espazos fechados, e longos períodos de dormenquencia poden levar a un aumento da virulencia. Unha investigación médica publicada na revista The Lancet en 2003 suxere que Lord Carnarvon pode ter morrido de aspergilose invasiva, en vez de simples envenenamento do sangue por picada de mosquito. O Dr. Johnson, médico persoal de Carnarvon, podería facilmente ter confundido a pneumonía lobar con a aspergilose pulmonar, unha vez que os sintomas son semellantes: tose, febre, dor no peito, hemoptises e falta de ar. Moutros cientistas descobriran dúas especies de fungos, Aspergillus niger e Aspergillus flavus, en mumias e túmulos do antigo Egito. Estes fungos poden causar doenzas graves, especialmente en persoas con o sistema inmunitario debilitado. En 2002, o British Medical Journal publicou un estudo sobre as taxas de sobrevivencia de 44 occidentais que, segundo Carter, se encontraban no Egipto cando o túmulo foi aberto. O estudo comparou a idade media de morte das 25 persoas que estaban presentes na abertura ou inspección do túmulo con outras que non estaban lá.
O estudo non encontrou unha asociación significativa entre a potencial exposición a maldición da mumia e a sobrevivencia, nen encontrou evidencias de que os expostos tivesen maior probabilidade de morrer daqui a 10 anos. Das 26 persoas presentes na abertura oficial do túmulo, apenas 6 tiñan morrido en 10 anos. Aqueles que pasaron máis tempo a traballar con o corpo mumificado viveron en media até aos 70 anos, o que excedeu a esperanza de vida da época. Após a descoberta do túmulo de Tutankamón e a subsecuente serie de mortes misteriosas, a egiptomanía tomou conta do mundo. A moda, a arquitectura, o design de interiores e até os filmes de Hollywood refleten o resurgimento do interese pelo antigo Exito. Os xornais e revistas publicaron historias sensacionalistas sobre a Maldizano, despertando o interese do público. En 1932, Boris Karloff protagonizou o filme A Mumia, parcialmente inspirado pela descoberta do túmulo de Tutankamón e pelas lendas da Maldizano. Entretanto, o turismo no Exito está en alta. Millares de turistas acorren ao Vale dos Reis para ver con os seus propios ollos o local da descoberta sensacional. Moitos relatan sensazones extrañas, malestar inexplicábel ou até visones após visitaren o túmulo. Unha próspera industria de souvenirs asociada a Tutankamón está a prosperar no Exito. Os artesáns locais producen réplicas de artefactos do túmulo, amuletos e estatuetas. Os amuletos supostamente protectores contra a maldición do faraó son particularmente populares. No Museo do Cairo, onde están expostos os tesouros do túmulo, os visitantes costuman preguntar aos curadores sobre a maldición. Algúns afirman sentir unha enerxía extraña proveniente da máscara dourada de Tutankamón. Os exiptólogos profesionais están a tentar combater esta onda de superstición. Nas súas publicacións científicas, enfatizan a ausencia de cuaisquer inscricións de maldición no propio túmulo e peden unha explicación racional para as chamadas coincidencias. No entanto, na cultura popular, a maldición de Tutankamón consolidouse como unha das máis famosas historias místicas do século XX, ao lado do Triángulo das Bermudas e do abominável Homen das Neves. Mesmo os céticos cuanto á idea de unha maldición sobrenatural recoñecen as extrañas coincidencias asociadas ao túmulo. 2 de marzo de 1939, Londres. Howard Carter, o homen que revelou os tesouros de Tutankamón ao mundo, morre no seu apartamento aos 64 anos. A causa oficial da morte foi linfoma de Hodgkin, un tipo de cancro do sistema linfático. Carter, o máis proeminente cético da maldición do faraó, viveu 17 anos após a descoberta do túmulo. Para moitos, a súa vida relativamente longa serve como proba da ausencia de cualquier maldición. No entanto, as circunstancias dos últimos anos da súa vida levan algúns a crer que nen ele escapou a algunha influencia da maldizán, aínda que de unha forma diferente. Após concluir o seu traballo no túmulo de Tutankamón, Carter mergullou nunha relativa obscuridade. A pesar de ter feito a maior descoberta arqueolóxica do século, non recebeu o título de cabaleiro ou outras honras oficiais significativas do goberno británico. A súa relación con as autoridades egipcias permaneceu tensa pelo resto da súa vida. Nos últimos anos, Carter tornouse cada vez máis retraído e recluso. Raramente dá entrevistas e evita aparicións públicas. Os seus diarios deste período contén rexistros sobre pesadelos recorrentes envolvendo a mumia de Tutankamón. Algúns colegas de Carter notaron a súa crescente paranoia en relación á investigación e aos artefactos do túmulo. Guarda algunhas das súas notas nun cofre e recúsase a discutir certos aspectos da descoberta, mesmo con amigos próximos. No seu leito de morte, Carter terá proferido a frase enigmática: «Vexo coisas maravillosas». Isto ecoa as súas famosas palabras ao ver pela primeira vez o túmulo de Tutankamón, 17 anos antes. Após a morte de Carter, descubriuse que deixou para atrás unha colección significativa de artefactos egipcios, algúns dos quais poden ter vindo do túmulo de Tutankamón e non foran oficialmente catalogados. Esta descoberta gerou un escándalo na comunidade arqueolóxica e reascendeu o debate sobre a ética do seu traballo. No inicio do século XXI, as novas tecnologías permiten aos cientistas descobrir os segredos asociados a Tutankamón sen perturbar a súa paz.
En 2005, una tomografía computorizada da momia de Tutankamón reveló que o joven faraó probablemente morreu debido a complicaciones após uma perna partida, que levou a gangrena. O estudo refuta as teorías anteriores sobre o asasinato do faraó baseadas en danos no seu cráneo, que se acredita agora teren ocorrido post-mortem, durante o proceso de mumificación. Testes de ADN realizados en 2010 mostraron que Tutankamón era fillo do faraó Akenatón, anteriormente coñecido por Amenhotep IV, e de unha das súas irmás. Esta relación de proximidade explica algúns dos problemas físicos de que o joven faraó sofría, incluindo unha deformación no pé e unha doenza ósea genética. As pesquisas confirman tamén que Tutankamón sofría de malaria, o que pode ter piorado o seu estado debilitado após a súa perna partida, e contribuído para a súa morte prematura. Os exiptólogos modernos oferecen unha nova perspectiva sobre o significado do reinado de Tutankamón. Tendo ascendido ao trono con cerca de 9 anos de idade, após a morte do seu pai Akenatón, o joven faraó enfrentou a necesidade de restaurar as prácticas religiosas tradicionais exipcias após as reformas religiosas radicais do seu pai. Sob a direción do vizir Ai e do comandante militar Horemheb, Tutankamón emitiu a estela da restauración, anunciando a restauración dos cultos dos deuses exipcios tradicionais abandonados durante o reinado de Akenatón, que introduciu a adoración do único deus Atón. Os historiadores ven agora Tutankamón non apenas como un insignificante rei rapaz, mas como unha figura chave na restauración da estabilidade religiosa e política exipcia após un período de axitación. A exposición Tesouros de Tutankamón, que vialló pelo mundo na década de 1970, desencadeou unha nova onda de egiptomanía. Milións de persoas fixeron fila para ver a máscara dourada e outros artefactos do túmulo. Ocorrencias extrañas asolaran a exposición, fallas técnicas inexplicáveis, doenzas repentinas entre os funcionarios e até casos de visitantes que desmayaban en frente ás pezas sen motivo aparente. As especulaciones sobre unha maldizón foran reavivadas na imprensa. En 1972, en cuanto preparaba unha exposición no Museo Británico, o investigador Richard Adamson pasou a noite junto da máscara de Tutankamón. Na mañá seguinte relatou unha experiencia extraña. Sentí unha presenza. Parecía que alguén estaba parado mesmo atrás de min, a observar. Cuando me virei, non estaba ninguén. En 2014, os funcionários do Museu do Cairo relataram um estranho incidente. Durante uma inspeção de rotina a artefactos do túmulo de Tutankamón, as câmaras de vigilância captaram o movimento inexplicável de uma pequena estátua do faraó numa vitrina trancada. Os especialistas técnicos não encontraram nenhuma explicação racional para este fenômeno. Em 2015, um escândalo eclodiu quando se descobriu que a barba da máscara dourada de Tutankamón tinha sido inadvertidamente quebrada durante a limpeza e depois recolocada à pressa com cola epóxi comum. Os restauradores foram obrigados a realizar um procedimento complexo para remover a cola e restaurar o artefacto adequadamente. Alguns funcionários do museu atribuem, em privado, a série de fracassos do projeto de restauro a uma maldição, embora publicamente atribuam os fracassos a erros humanos e a problemas burocráticos. Os cientistas continuam a usar tecnologia de ponta para estudar o túmulo. As varreduras de radar realizadas en 2016 causaran uma nova sensación, con algúns investigadores a afirmaren ter descoberto cámaras ocultas atrás das paredes do túmulo, posiblemente contendo os restos mortais da raíña Nefertiti. No entanto, estudos subsecuentes máis aprofundados non confirmaron estas descobertas. No entanto, a aura misteriosa que rodeia Tutankamón e o seu túmulo persiste no século XXI, alimentada tanto por misterios científicos reais como pela mitoloxía cultural que se formou en torno da maldisó do faraó. Nen todos os que participaron na descoberta do túmulo de Tutankamón foran vítimas da maldisó. Muitos deles viveran vidas longas e prósperas, facto frecuentemente ignorado nas historias sensacionalistas sobre a lista da morte. Lady Evelyn Herbert, filla de Lorde Carnarvon, que foi unha das primeiras a entrar no túmulo, viveu até 1980, falecendo aos 78 anos. Curiosamente, ela acreditaba na historia da maldisón. En entrevista ao Philadelphia Inquirer,
Contou que se ofereceu para libertar o seu noivo, Brougrave Becham, do noivado, pois tiña entrado na campa con o pai e temía que Brougrave pudese ser afetado pela maldizaún caso se casase con ela. Brougrave recusou gallardamente, dicendo que, se Lady Evelyn fose amaldizoada, precisaría aínda máis dele para a protecer. Alfred Lucas, o químico da expedición, traballou con artefactos do túmulo de Tutankamón durante máis de 10 anos. Conservou moitos objetos fráxeis directamente no túmulo, submeténdose a unha exposición prolongada a todo tipo de substancias potencialmente perigosas. Aínda asín, viveu até 1945, falecendo aos 78 anos. Harry Barton, o fotógrafo da expedición que captou as famosas imaxes do túmulo e dos seus tesouros, morreu en 1940, aos 61 anos. Dada a esperanza media de vida dos homens da época, cerca de 50 anos, non pode ser considerado vítima de morte prematura. Alan Gardiner, o filólogo que auxiliou Carter coas traduzois dos hieróglifos encontrados no túmulo, viveu até 1963, morrendo aos 84 anos. Teve unha carreira distinta en egiptoloxía e foi amplamente recoñecido como unha das maiores autoridades na lingua egipcia antiga. Arthur Callender, enxeñeiro e amigo próximo de Carter, que ayudou na abertura do túmulo, morreu en 1936, aos 61 anos, de causas naturais. No total, das 26 persoas presentes na abertura oficial do túmulo, apenas 6 morreron na primeira década. Estatísticamente, este número non é superior á taxa de mortalidade esperada para a mesma faixa etaria na década de 1920. Aqueles que pasaron máis tempo a traballar co corpo mumificado viveron en media até aos 70 anos, excedendo a esperanza de vida da época. Esta observación estatística tornouse un argumento convincente para os sépticos da maldizán. A descoberta do túmulo de Tutankamón e o subsecuente exallero en torno da maldizao tiveron consecuencias de longo alcance para a práctica arqueolóxica e para as atitudes en relación ao patrimonio cultural. En 1922, o sistema de partage, divisao de achados, era aínda a norma no Exito. No final de cada temporada de escavazones, os artefactos eran divididos entre os investigadores e o Servizo de Antigüidades Exipcias. No entanto, no caso do túmulo de Tutankamón, Pierre Lacau, director do Departamento de Antigüidades, declarou que o goberno podería doar artefactos aos patrocinadores das escavazones, mas todas as antigüidades no Exito pertencían esencialmente ao goberno. Esta alteración non se aplicaba á concesao existente de Carnarvon, que permitía a división dos achados, exceto no caso de un túmulo intacto, cuyo conteudo debería ser integralmente entregue ao Servizo de Antigüidades. Carnarvon planeaba argumentar que o túmulo de Tutankamón non era considerado intacto porque tiña sido roubado, a pesar de ter sido restaurado e selado novamente en tempos antigos. Estes debates sobre a propiedade dos artefactos refletían as relaciones coloniales máis amplas da época. A decisión de Carnarvon de conceder cobertura exclusiva das escavazones ao London Times, excluindo a imprensa egipcia da maior historia ya ocorrida no seu país, gerou indignación. En resposta, os jornales egipcios comezaran a publicar sentimentos antibritánicos e a questionar quen debería gerir o patrimonio cultural egipcio. Foi publicada unha serie de postais con fotografías de escavazones, como a lexenda, explorando o túmulo de Tutankamón. A Revolución Egipcia de 1919 e a subsecuente declaración de independencia do Egipto en febreiro de 1922, algúns meses antes da abertura do túmulo, criaran un cenario político no cual as questões do patrimonio cultural se tornaran particularmente urgentes. Actualmente, questões como o repatriamento de artefactos arqueolóxicos e o respeito pelo patrimonio cultural dos povos indígenas está no centro dos debates éticos en arqueoloxía. Moitos museus en todo o mundo enfrentan exixencias para devolver artefactos aos seus países de orixen. O legado da descoberta do túmulo de Tutankamón e as disputas subsecuentes sobre os direitos aos tesouros do faraó continúan a moldar os debates contemporáneos sobre a propiedade, preservación e exhibición de achados arqueolóxicos de importancia global.
As pesquisas médicas modernas sobre a mumia de Tutankamón esclarecen non só a causa da súa morte, mas tamén a súa saúde durante a súa vida, o que por súa vez aprofunda a nosa comprensión do contexto histórico do seu reinado. Unha tomografía computorizada realizada en 2005 e subsecuentes testes de ADN realizados en 2010 revelaron que o joven faraó sofría de inúmeras doenzas físicas. Un pé esquerdo deformado, pé boto, e unha columna vertebral anormalmente curvada, escoliose, deixaba uno físicamente fragilizado. Moitas representaciones de Tutankamón mostra uno a transportar unha bengala, o que como os estudiosos agora entenden, non era apenas un atributo ceremonial, mas unha necesidade. Tutankamón sofría tamén da doenza de Koller, unha doenza genética que provoca a necrose dos osos dos pés, tornando o camiñar doloroso. Os numerosos bastones encontrados no seu túmulo suxeren que ele realmente precisaba deles para se deslocar. Os testes genéticos confirmaron que os pais de Tutankamón eran irmáus, o que explica moitos dos seus problemas físicos como resultado de consanguinidade. Estes casamentos consanguíneos eran comuns na familia real exipcia, mas tiñan o seu custo biolóxico. Os investigadores encontraron tamén evidencias de que o faraó tiña sofrido varios episodios de malaria, unha doenza endémica do antigo Egito. Estas infecciones repetidas poden ter enfraquecido o seu sistema inmunitario. A causa inmediata da morte de Tutankamón foi probablemente unha fratura exposta na perna esquerda, que levou á contaminación do sangue e á morte subsecuente. A natureza da fratura suxere que pode ter ocorrido na secuencia de unha queda, posiblemente de unha carruaxen. Curiosamente, simulaciones de computador do rosto de Tutankamón, baseadas en exames ao seu cráneo, mostran un joven con as características da familia de Akenatón, un cráneo alongado, un maxilar inferior saliente e labios carnudos. As deficiencias físicas e os problemas de saúde de Tutankamón contrastaban fortemente con a imaxe idealizada do faraó como un guerreiro e cazador forte e atlético, promovida nas representaciones oficiais. Este contraste entre realidade e propaganda realza a dificultade de manter a imaxe divina do faraó na sociedade egipcia antiga. O fenómeno da maldición do faraó é de particular interese para os psicólogos que estudan os mecanismos da psicoloxía de masas, a superstición e a formación de mitos culturais. Os psicólogos observan que a morte de Lord Carnarvon, logo após a descoberta do túmulo, criou as condiciones ideais para o surgimento do medo supersticioso. O cerebro humano procura naturalmente relaciones de causa e efeito, e a coincidencia dos períodos, a abertura do túmulo e a súa morte, encaíxase perfeitamente na estrutura narrativa da maldición. O profesor Stuart Wyatt, psicólogo da Universidade de Oxford que estudou o fenómeno da maldición de Tutankamón, aponta o papel dos medios de comunicación na formación e divulgación deste mito. Os xornais dos anos 20 operaban nun ambiente cada vez máis competitivo e necesitaban de historias sensacionalistas. A maldición do faraó fornecía o material perfeito, combinando o exotismo, a morte, o misterio e o sobrenatural. Un fator adicional foi o fato de a descoberta do túmulo ter ocorrido logo após a Primeira Guerra Mundial e a pandemia de gripe española, un período de mortalidade en masa que aumentou a sensibilidade pública aos temas da morte e da vida após a morte. A sociedade occidental experimentaba un aumento do interese pelo espiritualismo e pelo ocultismo, procurando consolo e significado após acontecimentos traumáticos. Algúns psicólogos suxeren que a crenza nunha maldición pode ter consecuencias fisiolóxicas reais a través de un fenómeno coñecido como efeito nocebo, unha versión negativa do efeito placebo. Se unha persoa acredita estar sob unha maldición, esta pode causar estrés severo, o que enfraquece o sistema inmunitario e a torna máis vulnerável a doenzas. O caso de Hugh Gebelin White, que se suicidou por medo de unha maldizalo, é un exemplo tráxico de como o medo supersticioso pode ter consecuencias reais e mortais, mesmo sen cualquier causa sobrenatural. Curiosamente, o mito da maldizalo tamén teve efeitos culturais positivos. Aumentou o interese público pela civilización egipcia antiga
Estimulou o financiamento de investigación arqueolóxica e exposiciones en museus e contribuiu para a preservación do patrimonio cultural exipcio. Asín, nunha perspectiva psicolóxica, a maldizalo de Tutankamón é un fenómeno complexo na intersección dos medos individuais, da psicoloxía de masas, das narrativas culturais e das tecnoloxías mediáticas do seu tempo. James Henry Breisted, un proeminente exiptólogo norteamericano que traballou con Carter na documentación dos achados, asistiu a un extraño incidente que se tornou parte da lenda da maldizalo. No día en que a cámara funeraria foi aberta, Carter enviou un mensaxeiro á casa de Breisted con unha mensaxen. Ao aproximarse da casa, o mensaxeiro ouviu un grito fraco, cuase humano. Ao entrar descubriu unha jaula contendo unha cobra, símbolo da monarquía egipcia e protetora do faraó, con o canario morto de Carter na boca. Este incidente foi percebido pelos egipcios locais como unha manifestación de Wayet, a deusa cobra que protellía ao faraó. Ela era tamén retratada nos toucados dos faraós como símbolo de poder real e de protección divina. Por unha extraña coincidencia, isto ocorreu no mesmo día en que a equipe se preparaba para entrar na cámara funeraria. O propio Breasted, a pesar da súa reputación científica, admitiu posteriormente aos colegas que este incidente o levou a considerar a posibilidade de forzas descoñecidas asociadas a artefatos antigos. Ele morreu en 1935, debido a unha infección que se desenvolveu após a súa última viaxe ao Egito. George J. Gould, un financista e magnata ferroviario norteamericano, adoeceu inmediatamente após visitar o túmulo en 1923 e morreu de pneumonía poucos meses depois, a 16 de maio de 1923, na Riviera Francesa. A súa doenza súbita e morte logo após a visita ao túmulo tornáranse máis un ítem na crescente lista de amaldizoados. Sir Archibald Douglas Reid, o radiologista encarregado de realizar radiografías da mumia de Tutankamón, morreu a 15 de xaneiro de 1924, aos 52 anos, na Suíza, após unha cirurxía abdominal para tratar un cáncer de pele metastático. Embora a súa morte teña tido unha causa médica clara, o fato de ele ter adoecido pouco depois de traballar na mumia foi adicionado á lista de probas pelos defensores da teoría da maldición. Un dos casos máis extraños envolveu ser Bruce Ingram, un amigo de Carter que recebeu de presente un peso de papel feito a partir de unha man mumificada. Após receber o presente, a casa de Ingram ardeu. Cuando a reconstruiu, unha inundación atingiua. A terceira casa que ele construiu tamén foi destruída pelo fogo. Esta serie de infortunios, após a recepción deste sinistro presente, tornouse unha das historias máis famosas asociadas á maldizán. En 1924, o profesor H.J. Evelyn Wood, que estaba presente na abertura do túmulo, morreu misteriosamente. Ele se suicidou por enforcamento. Na súa nota de suicidio que, segundo testemunhas oculares, foi escrita con o seu propio sangue, ele deixou unha confisán arrepiante. Sucumbí a unha maldizán que me faz desaparecer. Os colegas notaran a súa crescente paranoia e medo nos últimos meses de vida. 16 de novembro de 1929. Londres. O tranquilo e aristocrático bairro de Mayfair. O corpo de Richard Bethel, secretario de Howard Carter, a primeira persoa desde o seu empregador a entrar no túmulo de Tutankamón, é descoberto nun clube de caballeiros de elite. Segundo o relatorio oficial, ele foi encontrado sufocado con unha almofada na cama. As circunstancias da morte de Bethel levantan moitas questões. A porta do seu cuarto estaba trancada por dentro. As janelas estaban fexadas e non había sinais de arrombamento ou luta corporal. A policía clasificou oficialmente a morte como homicidio, mas non encontrou suspeitos nin motivo. O relatorio do médico lexista apontou circunstancias extrañas, mas non forneceu detalles específicos. Un ano antes desta traxedia, unha serie de incendios inexplicáveis deflagraron na casa de Bethel, onde terían sido armacenados algúns artefatos retirados extraoficialmente do túmulo de Tutankamón. O Nottingham Evening Mail noticiou:
As sugestões de que o reverendo Richard Bethel tería sido vítima de unha maldición surxiran no ano pasado, cuando unha serie de incendios misteriosos deflagraron na súa casa, onde estaban armacenados algúns achados inestimáveis do túmulo de Tutankamón. En conversas privadas con amigos, Bethel mencionou repetidamente ocorrencias extrañas e sons inexplicáveis en súa casa depois de tracer do Exito varios pequenos artefatos que lle foron dados por Carter. Él estaba particularmente preocupado con un pequeno escarabello de lápis lazuli, que segundo ele, por veces, mudaba de posición, sen motivo aparente. No seu libro de 2012, A maldición de Tutankamón, o misterio revelado, o historiador moderno Mark Beynon propoi unha teoría sensacionalista de que o conceituado ocultista Aleister Crowley pode ter sido o responsável pela morte de Bethel. Segundo esta teoría, Crowley lideraba unha sociedade secreta interesada na masía egipcia antiga e poderá ter orquestrado o asasinato de Bethel por causa de un certo artefato máxico encontrado no túmulo, que o secretario de Carter supostamente coñecía. Esta teoría baséllase en varios fatos documentados. Crowley demonstrou interese pelas prácticas máxicas egipcias. El estaba en Londres a data da morte de Bethel, e tiña acceso a clubes de elite a través dos seus seguidores de alto nivel. Unha reviravolta aínda máis negra na historia ocorre a 20 de febreiro de 1930, cando o pai de Richard Bethel, Lord Westbury, profundamente abalado pela morte do fillo, se atira da llanela do seu apartamento no 7º andar. Na súa nota de suicidio, ele refere os horrores insuportáveis que o perseguen desde a morte do fillo. Por unha terrível coincidencia, no día do suicidio de Lord Westbury, un busto do faraó, tracido do Exito pelo seu fillo, cai de unha prateleira do seu apartamento e pártese. Após a morte de Richard Bethel e o suicidio do seu pai Lord Westbury en 1929-1930, a lenda da maldición de Tutankamón foi perdendo o sensacionalismo de outrora na imprensa. No entanto, extrañas coincidencias continúan a asombrar aqueles que están asociados ao túmulo. A 6 de abril de 1928, após varios anos de misteriosa deterioración da saúde, Arthur Cruttenden Mays, membro da equipe de Carter que ayudou a abrir o túmulo, faleceu. Antes de falecer, ele escreveu unha carta alegando ter sido envenenado con arsénico. O relatorio médico indicaba a causa da morte como pleurisia, unha inflamazón da pleura pulmonar. Mays foi responsável por catalogar e conservar moitos dos artefatos do túmulo. Ele pasou inúmeras horas no espazo confinado do túmulo, manuseando objetos que poderían conter vestixios de antigas substancias tóxicas utilizadas en embalsamamento ou repelentes de insectos. O profesor Douglas Derry, o anatomista que realizou a autopsia á mumia de Tutankamón, morreu en 1934. Embora ele teña vivido unha vida relativamente longa, nos seus últimos anos sofreu de sintomas neurológicos inexplicáveis que os médicos modernos atribúen a posíbel exposición a neurotoxinas presentes nas resinas de mumificación. O Dr. Alfred Lucas, químico da expedición que traballou con artefatos do túmulo de Tutankamón durante máis de 10 anos, morreu en 1945, aos 78 anos. A pesar da súa longa vida, a correspondencia familiar contén referencias ao seu sofrimento nos seus últimos anos debido a extraños pesadelos en que era asombrado pelo Rei Dourado. Alan Gardiner, o filólogo que auxiliou Carter con as traduciones dos hieróglifos encontrados no túmulo, viveu até 1963, morrendo aos 84 anos. No entanto, nas súas memorias, publicadas póstumamente, confesou que durante moitos anos foi asombrado pelo mesmo soño. Ele estaba fechado nunha cámara escura do túmulo, en cuanto a máscara dourada de Tutankamón flutuaba lentamente na súa direzón a través da escuridão. Un aspecto interesante da maldizado é que os seus alegados efeitos parecían manifestarse de forma diferente para persoas diferentes. Algunhas morrían rapidamente de doenzas agudas, outras de accidentes ou mortes violentas, e outras aínda sofrían efeitos psicológicos a longo prazo, ou sintomas inexplicáveis que non conducían á morte. En 1939, Howard Carter, o home directamente responsável pela abertura do túmulo, morreu na súa casa en Londres.
A causa oficial foi linfoma de Hodgkin. No entanto, a súa longa vida, 17 anos após a abertura do túmulo, é frecuentemente apontada como principal argumento contra a existencia de unha maldisalo. Nas décadas que se seguiran a descoberta do túmulo de Tutankamón, os cientistas ofreceran inúmeras explicaciones científicas para a extraña serie de mortes asociadas a maldisalo do faraó. Uma das hipóteses máis bem fundamentadas, que recebeu apoio da comunidade médica, é a presença de micro-organismos patogênicos em túmulos antigos, bactérias e fungos que podem sobreviver durante milhares de anos em condições seladas. Num estudo publicado na Proceedings of the Royal Society of London em 1998, o microbiologista S. Gandon propôs a hipótese da maldição do faraó, que sugere que os antigos sacerdotes egípcios podem ter criado, consciente ou inconscientemente, armadilhas biológicas para proteger túmulos de ladrões. O Dr. Eber Williams, microbiologista da Universidade do Cairo, demonstrou numa série de experiências entre 2005 e 2008 que os esporos de fungos aspergilos encontrados em túmulos egípcios antigos possuem uma notável resiliência. Além disso, um longo período de dormência, mais de 3.000 anos, pode levar a mutações que aumentam a sua virulência após a reativação. Em 2003 foi publicado um artigo na revista médica The Lancet sugerindo que a morte de Lord Carnarvon pode ter sido causada por aspergilose invasiva, e non simplesmente por envenenamento do sangue causado por unha picada de mosquito. Os autores do artigo, Sherif e Tariq el-Tawili, salientan que os esporos de aspergillus crecen particularmente ben en graos abundantes no túmulo de Tutankamón, con oferendas de pao e graos crus armacenados en inúmeros cestos. Esta hipótese recebeu aínda máis apoio após os acontecimentos de 1970, cando o túmulo do rei polaco Casimiro IV foi aberto 600 anos após a súa morte. Dos 12 cientistas presentes na autopsia, 10 morreran en poucas semanas. Testes subsecuentes revelaran elevadas concentraciones de esporos fúnxicos mortais no ar do túmulo. Outra hipótese científica diz respeito á presenza de substancias químicas tóxicas nos túmulos. Los antigos egipcios utilizaban diversos compostos, incluindo arsenio, mercurio e outros metais pesados, para a mumificación e repelente de insectos. Estas substancias poden ter permanecido en artefactos e no ar do túmulo, envenenando las persoas que alí traballaban sen equipamento de protección. No entanto, estas explicacións científicas non conseguen explicar completamente todas as mortes, especialmente as que resultan de accidentes, asasinatos ou suicidios. É aquí que entra en xogo un factor psicolóxico, o efeito nocebo, unha versión negativa do placebo, en que unha forte crenza nunha maldizón pode causar efeitos fisiolóxicos e psicolóxicos reais. Pesquisas modernas mostran que o estrés e a ansiedade crónicos causados pela crenza nunha maldizón poden enfraquecer significativamente o sistema inmunitario, tornando a persoa máis vulnerável a infecciones e doenzas. Estes factores poden tamén influenciar o comportamento, levando a riscos irracionais ou a tendencias suicidas. A maldizón de Tutankamón teve un impacto profundo na cultura mundial, inspirando inúmeras obras na literatura, no cinema, na música e nas artes visuais. A primeira representación artística da lenda foi o filme A Mumia, 1932, protagonizado por Boris Karloff. Embora o enredo do filme non estivese directamente relacionado con Tutankamón, foi inspirado en historias sensacionalistas sobre a maldizón do faraó, e deu o mote para todo un subgénero de filmes de terror centrados en mumias reanimadas e maldizones do antigo Egito. Agatha Christie, que tiña un profundo interese pelo Egito e pela arqueoloxía, foi casada con o arqueólogo Max Mallowan. Utilizou o tema da maldizón do faraó no seu romance A morte chega ao fin, 1944, pasado no antigo Egito. Na década de 1970, cando a exposición itinerante Tesouros de Tutankamón percorreu o mundo, surgiu unha nova onda de egitomanía, ocorrencias misteriosas en torno da exposición, fallas técnicas inexplicáveis, perda de consciencia dos visitantes, ficeran renascer o interese pela maldición.
O popular escritor norteamericano Stephen King utilizó o tema de unha antiga maldición egipcia envolvendo un gato mumificado no sí conto Jerusalem's Lot, 1978. Imaxes de misticismo e maldizones do antigo Egito aparecen regularmente nas súas obras. A industria musical tamén reagiu ao fenómeno da maldizón de Tutankamón. En 1978, no medio da popularidade da exposición do tesouro do faraó, o comediante Steve Martin lanzou a canción satírica King Tut no Saturday Night Live, ironizando a comercialización da descoberta e exhibición dos tesouros de Tutankamón. Nas artes visuais, o tema da maldición refletiuse nas obras de artistas como René Magritte, a súa pintura surrealista Invención colectiva, 1934, e Salvador Dalí, cuyo interese pelo tema da morte e da inmortalidade era frecuentemente expreso a través de motivos egipcios. Na cultura popular moderna, a imaxen de Tutankamón e a maldición a ele asociada permanecen notablemente persistentes. Os videoxogos, a serie Tomb Raider, a banda deseñada, as series de televisión e os filmes continúan a explorar este tema, adaptándoo para unha nova xeración de espectadores. Os documentarios e programas de televisión abordan regularmente o tema da maldición, tentando encontrar un equilibrio entre unha abordaxe científica e o sensacionalismo que atraia ao público. Curiosamente, a propia lenda da maldición tornouse un obxeto de interese científico para historiadores, psicólogos e sociólogos que estudan os mecanismos de formación e divulgación dos mitos modernos e das lendas urbanas. Ao contrario da crenza popular, non foran encontradas no túmulo de Tutankamón inscripciones alertando para unha maldición ou prometendo a morte a quen perturbase a paz do faraó. A frase "a morte alcanzará con asas veloces cualquer un que perturbe a paz do faraó" é unha completa invención, criada pelos xornalistas para aumentar o sensacionalismo da historia. No entanto, as maldicións que protexían túmulos existían na cultura egipcia antiga, embora fosen relativamente raras. Eran máis frecuentemente encontradas en túmulos particulares do Imperio Antigo. Por exemplo, o túmulo de Anktifi, non a 10ª dinastía, contén un aviso: cualquier gobernante que cause mal o dano a este túmulo que quemen a divindade local, non aceite cualquier oferenda dele, e que o seu herdeiro non herde a súa propiedade. Inscricións que poderían ser interpretadas como maldicións foron descobertas na mastaba de Kentiki e Její, da 6ª dinastía, en Saqqara. No entanto, eran dirixidas aos sacerdotes Ka, responsáveis pelo culto funerario, para guardaren cuidadosamente o túmulo e manteren a súa pureza ritual. E non como un aviso aos potenciais ladroes. O profesor Richard Parkinson, do Museo Británico, observa que a propia idea de tal profanación de túmulos era impensável e até perigosa de resistar na cultura egipcia antiga. Para os antigos egipcios, preservar o nome e o corpo era fundamental para a sobrevivencia no alén. As maldizoins eran raras, pois a simples menzán delas podía chamar a atención para a posibilidade de profanación. Curiosamente, o Libro dos Mortos, unha colección de feitizos destinados a auxiliar os falecidos na vida após a morte, non menciona maldizones contra os violadores de túmulos. Isto confirma que tais maldizones non eran unha práctica padrón na tradición funeraria egipcia antiga. James Henry Breasted, un egiptólogo de renome que traballou con Carter, escreveu nas súas memorias: non há nada na literatura egipcia que corresponda á idea popular da mumia ou da maldición da mumia. É unha invención inteiramente moderna e occidental. No entanto, os antigos egipcios acreditaban firmemente que os túmulos e as mumias estaban protegidos por forzas sobrenaturais. Estatuetas de Ushabti colocadas en túmulos eran por veces representadas portando armas. Amuletos e textos mágicos dentro do sarcófago supostamente protegían a mumia dos espíritos malignos e de outros perigos da vida após a morte. Algúns túmulos foron concebidos con armadillas arquitectónicas e entradas falsas para confundir e disuadir os ladrois. Estas defensas físicas eran complementadas pela crenza na protezón mágica proporcionada por estatuas de deuses guardioes como Anubis
y textos mágicos. Muitas veces perdida nas historias sensacionalistas da maldizán, está a figura do propio Tutankamón, o joven faraó cuya curta vida y morte misteriosa se tornaran objeto de intenso estudo científico. Tutankamón nasceu por volta de 1341 a.C. y era fillo do faraó Akenatón, anteriormente coñecido por Amenhotep IV, y de unha das súas irmás, como confirman os testes de ADN realizados en 2010. Ao nascer, foi chamado Tutankatón, en homenaxe ao deus Atón, que o seu pai adoraba. O reinado de Akenatón foi marcado por unha reforma religiosa radical, unha mudanza do tradicional panteón egipcio de deuses para o culto monoteísta do deus Atón, o disco solar. Esta revolución provocou unha profunda ruptura na sociedade egipcia e desestabilizou o Estado. Após a morte de Akenatón, Esmencaré subiu ao trono, mas o seu reinado foi moito curto. Depois, por volta de 1332 a.C., cando Tutankatón tiña cerca de 9 anos, tornouse faraó. Durante os primeiros anos do reinado do xoven faraó, o poder real estaba nas mãos de dúas figuras influentes. O vizir Ai, que poderá ter sido avó de Tutankamón, e o general Horemheb, o comandante do exército. Sob a súa lideranza, as reformas religiosas de Akenatón foran gradualmente abandonadas e os cultos tradicionais regresaran. Tutankatón mudou o seu nome para Tutankamón en homenague ao deus Amon, asinalando un regreso á religión ortodoxa. No segundo ano do seu reinado, Tutankamón casou con a súa mella irmá Ankhesempaamon, filla de Akenatón e Nefertiti. Este casamento era típico da familia real egipcia e tiña significado político, confirmando a legitimidade do reinado de Tutankamón. Un exame á mumia de Tutankamón revelou que o joven faraó sofría de inúmeras doenzas físicas. Apresentaba unha deformación no pé esquerdo, pé boto, escoliose e doenza de Kohler, necrose ósea no pé. Os testes de ADN revelaron a presenza de doenzas genéticas, probablemente causadas por casamentos consanguíneos no sello da familia real. Alén diso, Tutankamón sofreu varios episodios de malaria grave, o que, aliado aos seus problemas congénitos, enfraqueceu significativamente o seu organismo. O reinado político de Tutankamón visaba restaurar a estabilidade e a tradición após o caos provocado pelas reformas do seu pai. Foi emitida a famosa Estela da Restaurazón, proclamando o regreso ao culto dos deuses tradicionais. Templos antigos, abandonados durante o reinado de Akenatón, foron restaurados. A política externa do Egipto durante este período visaba o restabelecimento da súa posición na Siria e na Palestina, perdida durante as revoltas religiosas. As campañas militares, probablemente lideradas por Horemheb, obtiveron algún suceso, como evidenciado pelos achados no túmulo de Tutankamón, incluindo trofeus de guerra e representaciones de cenas militares. Tutankamón morreu por volta de 1323 a.C., con cerca de 19 anos. Unha tomografía computorizada realizada en 2005 revelou que a causa inmediata da morte foran probablemente complicaciones de unha fratura exposta na perna esquerda, posiblemente sofrida nunha queda de carruaxe. Desenvolveuse unha infección na ferida, levando a unha infección sanguínea que o seu corpo, enfraquecido pela malaria, non conseguiu combater. Os tesouros do túmulo de Tutankamón, descobertos por Howard Carter, representan un tesouro arqueolóxico sen precedentes. Máis de 5.000 artefactos foron encontrados no túmulo, moitos dos quais de inestimável valor histórico e artístico. O máis famoso destes tesouros é a máscara funeraria de ouro de Tutankamón, unha obra prima da arte egipcia antiga que se tornou un símbolo de toda a civilización. Pesando 11 kilos, a máscara é feita de dúas camadas de ouro, incrustadas con lápis lazuli, obsidiana, turquesa e outras pedras semipreciosas. Durante un exame detallado da máscara en 2015, durante a súa restauración após o incidente con a barba partida, foron descobertos detalles interesantes, símbolos mágicos e feitizos, invisibles para o observador común, mas destinados a proteger o faraón o alén,
estaban inscritos no interior da máscara. Outro artefacto notável é o trono dourado de Tutankamón, decorado con cenas da vida do casal real. A parte detrás do trono retrata o joven faraó con a súa esposa, Ankhsempaamon, nun ambiente doméstico intimista. Esta cena é única na arte exipcia, que normalmente evitaba tais representaciones persoais dos gobernantes. Os vasos canópicos, os vasos de alabastro utilizados para armacenar os órgãos internos do faraó, ten tampas en formato semellante ao retrato de Tutankamón, mas con características máis femininas. Algúns exiptólogos especulan que estas imaxes poden ter sido retratos da súa mãe ou cuñada. Entre os moitos tesouros encontrados no túmulo, destácase un peitoral representando un escarabello de lápis lazuli. O disco solar e a lúa crescente a ladear o escarabello simbolizan a armonía do sol e da lúa, os principios masculino e feminino. As armas e o equipamento militar encontrados no túmulo inclúen adagas cerimoniais, unha das quais con unha lámina feita de ferro meteórico. As análises químicas confirmaron a origen extraterrestre do metal, tornando este artefacto aínda máis único. Moitos objetos no túmulo foron preservados grazas ao microclima especial criado no interior da cámara selada. No entanto, algúns materiais orgánicos, como tecidos e oferendas alimentares, decompuséranse parcialmente, criando un ambiente propicio á proliferación de microorganismos. Un aspecto interesante dos tesouros de Tutankamón é a súa diversidade estilística. Algúns objetos han executados no estilo egipcio tradicional, en cuanto outros demonstran a influencia do período de Amarna, o reinado de Akenatón, con a súa abordaxe máis realista e dinámica da representación da figura humana. Os investigadores observan que moitos dos objetos do túmulo poden ter sido originalmente criados para outras persoas, tal vez até mesmo Nefertiti ou outros membros da familia real, e foron adaptados para Tutankamón após a súa morte prematura e inesperada. O túmulo de Tutankamón continúa a ser obxecto de estudo científico intensivo no século XXI, utilizando tecnoloxía de ponta indisponível na época de Howard Carter. En 2009-2010, unha equipa internacional de cientistas liderada pelo Dr. Zahi Hawass, entón chefe do Consello Supremo de Antigüidades do Egito, realizou testes de ADN á mumia de Tutankamón e a outras mumias en reais da época. Os resultados confirmaron que Tutankamón era filo da mumia do túmulo KV55, presumiblemente de Akenatón, e da mumia da joven señora do túmulo KV35, que era probablemente irmá de Akenatón. Unha tomografía computorizada da mumia de Tutankamón, realizada en 2005, revelou pormenores da súa condición física, escoliose, peboto e outras anomalías genéticas. A tomografía tamén refutou unha teoría anterior de que o faraó tería sido morto por un golpe na cabeza. Os danos no cráneo, descubriuse, ocorreran post-mortem, durante o proceso de mumificación. En 2015, no ámbito do proxecto Scan Pyramids, foron realizadas barreduras de radar no túmulo de Tutankamón en busca de cámaras ocultas. Resultados preliminares, revelando posíveis cavidades atrás das paredes norte e oeste da cámara funeraria, causaron sensación. Suggeriuse que unha cámara até entón descoñecida, posiblemente contendo o túmulo da raíña Nefertiti, podería estar alí localizada. No entanto, un levantamento de acompañamento máis completo, realizado en 2018, utilizando equipamento avanzado de radar de penetración no solo, non confirmou a presenza de cámaras ocultas. O Ministerio das Antigüidades do Exito declarou oficialmente que é posíbel afirmar con un elevado grau de certeza que non existen cámaras ocultas no interior das paredes do túmulo KB62. En 2019, iniciáranse as obras de restauro do túmulo, que se encontraba ameazado pelos danos causados por décadas de turismo. A elevada humidade tracida pela respiración dos visitantes e as oscilaciones de temperatura levaran ao aparecimiento de bolor e microfisuras nas pinturas murais. Para resolver este problema, foi instalado un sistema de ventilación moderno e o número de visitantes permitidos no túmulo foi limitado. Unha réplica en tamaño real do túmulo, localizada nas proximidades, foi criada para os turistas, utilizando tecnologías avanzadas de digitalización e impresión 3D.
Estudos microbiológicos realizados entre 2017 e 2019 identificaran máis de 40 especies de fungos e bacterias no túmulo, algunhas das quais potencialmente perigosas para persoas con o sistema inmunitario enfraquecido. Estas descobertas fornecen unha nova explicación científica para o fenómeno da maldición do faraó. O goberno egipcio, en colaboración con organizaciones internacionales, lanzou unha iniciativa para preservar digitalmente todos os artefactos do túmulo de Tutankamón. Cada ítem está a ser meticulosamente fotografado por fotogrametría, creando modelos 3D detallados que permitirán las futuras generaciones de investigadores estudar estes artefactos se enteren de manusear físicamente los frágiles objetos. Las novas tecnologías también permitirán restaurar las cores orixinais de pinturas murais que se desvaneceran con o tempo, e criar reconstrucciones virtuales do túmulo, mostrando como era na época do enterro do faraó. Máis de 100 anos se pasaran desde a descoberta do túmulo de Tutankamón, mas o fascinio que o rodeia permanece inalterado. O joven faraó, que gobernou o Egito durante unha breve década, alcanzou unha especie de inmortalidade. Non a que os antigos egipcios esperaban, mas a inmortalidade na memoria colectiva da humanidade. O novo Museo Egipcio, cuya construcción comezou en 2002 perto das pirámides de Gizé, tornarse-á a casa permanente de todo o espolio de Tutankamón. Con máis de 490.000 metros cuadrados de área, será o maior museo arqueológico do mundo, concebido especificamente para a preservación e exposición de artefactos antigos frágiles. Estímase que 150 millóns de persoas teñan visitado as exposicións dos tesouros de Tutankamón, que viallan pelo mundo desde a década de 1960. Moitos destes visitantes relatan unha profunda experiencia emocional ao ver a máscara dourada do faraó, unha especie de catarse colectiva ao entrar en contacto con probas materiais de unha civilización na moito desaparecida. O impacto económico da descoberta de Tutankamón no Egipto é difícil de sobreestimar. O turismo asociado ao seu túmulo e aos seus tesouros llera millares de millóns de dólares e llera emprego para millares de persoas. A imagen do joven faraó tornouse un símbolo non oficial do país, recoñecido mundialmente. Na educación, Tutankamón serve como o guía ideal para presentar ás crianzas a historia do antigo Egito. Moitas crianzas en idade escolar aprenden sobre esta civilización a través das historias do Rei Menino e da descoberta sensacional do seu túmulo. Pesquisas científicas en curso sobre artefactos do túmulo tracen novas descobertas. En 2016, descubriuse que o puñal de Tutankamón, con unha lámina feita de ferro meteórico, foi forjado a unha temperatura relativamente baixa, indicando tecnologías metalúrgicas até entón descoñecidas no antigo Egito. A tecnología digital posibilitou a criación de modelos 3D detallados de todos os artefactos, garantindo a súa preservación virtual e tornándoos accesibles a investigadores e ao público en todo o mundo. As visitas virtuais ao túmulo e as exposicións do museo permiten que persoas que nunca poderán visitar o Egito posan vivenciar este patrimonio. Cuanto á maldición do faraó, esta lenda continúa viva, periódicamente revivida por novos acontecimentos. Cuando a exposición itinerante dos tesouros de Tutankamón foi obrigada a interromper a súa digresión mundial en 2020, no auge da pandemia de COVID-19, algúns xornalistas medio a brincar recordaron a maldición que supostamente influencia o mundo moderno. A importancia histórica de Tutankamón vai moito para a lenda descoberta sensacional do seu túmulo. Representa un ponto de viralle na historia egipcia, a transición da era revolucionaria de Akenatón de volta aos fundamentos religiosos e políticos tradicionais. Estudar o seu reinado ayúdanos a compreender a complexa dinámica de mudanza e continuidade nunha das maiores civilizacións do mundo antigo. Tal vez o legado máis importante de Tutankamón sexan as licións que aprendemos con a súa historia, sobre a fragilidade da vida humana, o poder da arte para transcender o tempo, a importancia de preservar o patrimonio cultural, e como a realidade e o mito se entrelazan na nosa percepción do pasado. En última análise, a maldición de Tutankamón
non é unha vinganza sobrenatural, mas unha historia sobre o desello humano de sentido, sobre a nosa necesidade de tecer narrativas significativas a partir do caos das coincidencias. E tal vez sella precisamente esta capacidade de criar historias o aspecto máis surpreendente e misterioso da natureza humana. A extraña cadella de mortes que se seguiu á descoberta do túmulo de Tutankamón pode permanecer para sempre un misterio, oscilando entre a explicación científica e o descoñecido. A investigación moderna ofrece hipóteses racionais, esporos de cogumelos mortais, substancias tóxicas utilizadas na momificación, os efeitos psicosomáticos do medo. No entanto, persiste un certo misterio, sobre todo en casos difíceis de explicar por causas naturais, coincidencias, ocorrencias extrañas e mortes inexplicáveis. Este fenómeno tornouse parte da mitoloxía do século XX, dando continuidade á antiga tradición egipcia de criar lendas que transcenden o tempo. É unha narrativa en que os acontecimentos reais se entrelazan con os medos e as esperanzas humanas, con o noso imaginario colectivo e a necesidade de historias que expliquen o inexplicábel. Millares de visitantes pasan diariamente sob o ollar da máscara dourada do faraón no Museo Egipcio. Algúns senten admiración ao contemplar os seus ollos amendoados, incrustados de obsidiana e cuarzo. Non é un terror sobrenatural, mas unha sensación máis profunda, quase sublime, de ligación con a eternidade. Un sentimento que os antigos egipcios tal vez procurasen evocar con a súa arte funeraria. E no Vale dos Reis, onde os acontecimentos que levaron á descoberta do túmulo comezaron a máis de un século, a arella continúa a esconder os seus segredos. Os arqueólogos modernos, munidos da máis recente tecnoloxía, dan continuidade á busca iniciada por Carter e pelos seus antecesores. O radar, a magnetometría e outros métodos non invasivos permítennos espreitar abaixo da superficie sen perturbar a paz daqueles que aínda aguardan a súa descoberta. E embora ninguén tema seriamente a maldición do faraó nos días de hoxe, un certo respeito e cautela aínda rodean o traballo dos arqueólogos no Egipto, non por medo supersticioso, mas por unha comprensión do valor e da fragilidade do patrimonio histórico que nos foi confiado pelo tempo. A historia de Tutankamón e a maldición a ele asociada recórdannos a dupla natureza da descoberta arqueolóxica. É tanto unha conquista científica como un ato de intervención na orden establecida das coisas. Cada descoberta tras novos coñecimentos, mas tamén levanta questões éticas sobre o noso direito de perturbar o pasado e a nosa responsabilidade para con ele. Tal vez a verdadeira maldición non sexa a vinganza mística dos deuses antigos, mas o fardo da responsabilidade que asumimos cando intervimos no mundo das civilizacións pasadas. A responsabilidade de preservar, estudar e respeitar o legado material e espiritual daqueles que nos antecederan. En este sentido, a maldición de Tutankamón aínda hoxe prevalece, como un lembrete da fragilidade da existencia humana, do poder duradouro da arte e da profunda ligazón entre pasado e presente, que nen a morte consegue romper. Todos os factos, datas, nomes e locais apresentados na historia corresponden a documentos históricos. Os diálogos e os estados emocionais das personaxes foron reconstruídos con base en notas, cartas e relatos de testemunhas oculares, criando unha atmosfera de terror ao estilo documentario, mantendo a rigorosa precisión histórica. Obrigado por asistir. Si gostou desta historia, subscreva o noso canal para ficar a par das novidades. Partille a súa opinión sobre esta historia incrível nos comentarios. Tal vez você propio teña testemuñado algo inexplicável?